Boa tarde. As efemérides son unha excusa para proxectar un feixe de luz nova naquelas partes de nós que no remuíño do día a día guindamos ao faio. Hoxe concéntranse as efemérides, e no Día da Poesía, que inaugura a primavera e que segue a ser o mes das mulleres, celebramos que este ano fanse 150 da publicación dos Cantares Gallegos. Abrimos as ventas da casa e deixamos que entre a luz da alborada luminosa, anque chova miudiño, anque vente forte. Que entre o aire fresco da mañá e esperten da súa letarxia os versos fundamentais que inauguraron unha nova etapa no relato da nosa historia común. Conmemoramos a aparición dun poemario fundamental, alegato poético e político, proxecto consciente dunha muller por traducir en versos o sentimento dun pobo do que se sinte parte. Un pobo que chegou a identificarse cos cantares até facelos propios. Unha muller que escribe e que se recoñece escritora profesional, mal que lles pesara as mentes ben pesantes, mal que lles pese aínda hoxe. Muller poeta e escritora, infelizmente reducida a clichés durante anos, comeza agora a liberarse dos hábitos os que a tiñan condenado. Falamos hoxe dunha Rosalía do século XXI, a que as lectoras contemporáneas poidan achegarse sen prexuizos e conscientes da vixencia da súa poesía. Que as escritoras e os escritores deste tempo a fagan súa, que se nutran dela, que beban da súa savia para tecer novas teas, mais non en soidade. Son eses cantares que hoxe vimos cantar. Os mesmos que 9 Rosalías, 9 mulleres que enchen a súa vida coa escrita e nola enchen a nós, lectoras, vestiron para festexar este día da poesía. 9 mulleres cunha musa soa. Os versos dos cantares sérvenlles de fromento e os versos levedan na cunca das súas mans. Ofrécennos boliños quentes de gostos e feituras variadas, mais todos eles deliciosos ao padal. Froito da alta cociña poética, hoxe no menú temos Rosalía, deconstruída e reinventada, sen perder o sabor orixinal nin a intensidade da mordida.